Achégase o Día de Defuntos, unha das campañas máis importantes para os floristas, xa que nestas datas obteñen unha importante porcentaxe da súa facturación anual. A Consellería de Sanidade está a preparar un protocolo específico de cara a esta celebración e desde a Xunta recomendan espazar ao longo do mes de outubro e de novembro tanto as compras dos arranxos florais como as visitas aos cemiterios. O obxectivo é evitar aglomeracións no actual contexto de crise sanitaria. A nosa presencia hoxe aquí é para recordar dúas cousas. A importancia de seguir apostando polo noso comercio local e concretamente nestes tempos de defuntos polas floristerías locais e, en segundo lugar, pois esa recomendación de facer unha compra, digamos, responsable, segura, e de ir espallando, escalonando as nosas visitas, adornando os nosos cementerios con esta flor, por suposto, pero dunha maneira escalonada e non concentrando todas as visitas o último día. Os floristas lanzan ademais outra mensaxe, mercando no comercio local, estás axudando tamén os provedores. Estamos traballando máximamente co produto nacional, co produto da nosa terra, principalmente o produto feito en Galicia, ou traballado en Galicia, que tamén os produtores tiveron moitos problemas este ano, porque non tivemos evento, non tivemos boda, ni nada, entón agora salen outras partidas, que a flor de fieles difuntos, xa cada primavera de Brau que nos colleu cando nos confinaron, colleu-nos xa o mes de marzo que estábamos preparados por San José, e a nosa é unha mercancía perecedeira, porque non a vendemos aos 8 días, tens que tirar con ela, non é unha mercancía que guardas. Entón, queremos trasladarlle iso a xente, ao noso público, que compren as floristerías próximas aos sitios, para non haya grandes desplazamentos, que vayan con calma, que vai salir un protocolo, xa falamos cos alcaldes, xa falamos con todo, que vai haber visitas ao cementerio, os floristas podemos entrar aos cementerios sin horarios, nos horarios que ten, pero sin restricción, sin esperar colas, nin nada.